Santa María de Niño da Guía é unha parroquia do concello de Xunqueira de Espadanedo, situada a carón da Serra de Manzaneda e regada polo río Niño da Guía, do que recibe o seu nome. Dende hai séculos, nestes lugares aproveitan o barro do lugar de Beigachá, a 2 kilómetros ao sueste da aldea, para fabricar cacharros, olas, pratos, xerras e outras pezas. Media dúcia de artesáns manteñen viva a produción oleira tradicional, caracterizada pola súa cor amarela, froito do barro que empregan e do esmaltado que reciben as pezas. Coa posta en marcha do Museo Taller Alfarería de Niño da Guía, no ano 2016, comezouse a divulgar este tradicional oficio. A produción de cerámica en Galicia data do Neolítico e mantense naqueles lugares onde existe a materia prima, aínda que na actualidade de xeito moi residual, posto que os novos envases substituíron as olas e cacharros tradicionais. Xa no século XIX, o dicionario Madoz informaba da produción industrial de panos ordinarios de liño e tamén de louza basta. O xeógrafo chamaballe a atención o gran número de homes dedicados ao oficio de cordeleiros e cedaceiros, aínda que tendo en conta que os cribos e peneiras son imprescindibles para o peneirado do barro, era lóxico que os homes soubesen fabricar estes utensilios. Por estas datas, arredor de 1850, os produtos xa se vendían nas feiras, como a de Maceda, o día 20 de cada mes. No ano 2026, o pobo de Niño da Guía recreou por primeira vez a viaxe dos seus devanceiros, dende os seus talleres ata as diferentes feiras nas que vendían os cacharros. Acórdome, meu pai Eduardo, e o Benito, sei que iban casi sempre os dous, iban a feira a Lleriz, Xinzo, dormían en Cortegada, un Folgoso, que é camiño de Xinzo, ali. Sei que dormían sempre na mesma casa, pero tampouco che podo decir que casa era. E sei que iban á feira, no carrito, e levaban, facían trueque, os platos, non acordo que decía, levaban os platos, cambiaban por eso, tomaban os callos, e bebían o licor, e viñan... Non iban todos, porque tiñan repartidos as feiras para non facerse a competencia, entonces non iban solos, porque claro, daquelas sabían que viñan con cuartos e podíalle salir alguén no camiño, pero tampouco iban todos do pobo. A ver, todos do pobo, todas as familias do pobo, porque en cada familia había o mellor 2 ou 3 persoas traballando, non? Entonces, facías eso, repartían as feiras, iban, e sobre todo nos sitios onde eran lonxe, porque meu pai iba á zona de Cartelle tamén iba. De Cartelle, e entonces en Cartelle, como era moita distancia, tiña que facer noite tamén no medio do camiño, e era o que contabas ti, o sea, dormían sempre na mesma casa, e... Normalmente no curral. Sí, porque non había camas. E se lle quedaba moita louza sin vender, por exemplo, en Cartelle, que podía guardala para a feira seguinte nun determinado lugar. Os carros, tirados por mulas ou burros, cargábanse coas pezas, e estas protexíanse con colmo de palla centea para non romperen.
contalle, a que feiras iba o Benito? A Xinzo, a Cartelle, a Lleriz, Iba co meu pai. Claro. Normalmente iban os dous sempre xuntos. Sí. Eu contaba. a Luintra, porque despois iban outros que iban a Bande, a Gomesende, Ah, non sabes, tiñan as Tiñan fillas repartidas. Non era decir, iban todos á mesma. E cos que iban a Bande e a Gomesende, desde Xinzo, saíban pesas outras feiras, non sabes, a mellor botaban 8 días, sin vir á casa. Sí. Daban un carrillo cargado Hasta que vendían todo, había que vender todo. e despois se non o vendían se coa deixaban nunha tienda a menos precio, pero por non vir cargados outra vez, estaban ali. as tiendas que había antes nos pueblos, pues, Os ultramarinos. sí. Facían trueque, cambiaban a peza por o que levaban. Bueno, eso collese que moitas veces ibas aos pueblos a Zarreda, por aí, a traer as castañas, non sabes. Produtos que se usaban todos os por unha días. fuente, ao mellor dabanche 2 medidas de castañas ou unha medidas según. Sa. Otro lado. Por eso marca el medio a veces repito. Si no repito, sí. Os cacharreiros percorrían longas distancias dende Niño d'Águia ás diferentes feiras e mesmo botaban días fora da casa. A volta das feiras, os mozos, coñecedores de bailes e fiadeiros, paraban a divertirse. Por exemplo, meu pai contaba que seguramente o teu pararía máis neses sitios porque era máis festeiro, máis juerguista. Eles sabían a volta das feiras onde había fiadeiros por aquí. E entonces, claro, entonces apuntábanse. Un dos que eu recordo que nombraban era o da Cernada, que era na zona de Luintra. Claro, despois quedaban ao fiadeiro, viñan de noite e seguramente viñan cos fachos. Viña o carrito solo e eles dormindo. E eles dormindo no carrito, porque as bestas facían sempre o mismo camiño, entón sabían o camiño. E eles primeiro jorgueaban e despois dormían. A veciñanza ao completo participa na organización da foliada, coa que pretenden lembrar aquelas xentes que partían cos cacharros cara ás feiras. Wanna clear a bottle of Cabernet. Wanna stay home, not even drink. Wanna get out of my own head. Wanna lay down over things.